A subdelegada do Goberno María Rivas presidiu a Xunta Local de Seguridade celebrada este mediodía na Pobra. Os responsables do Concello, xunto con representantes dos corpos da Garda Civil e da Policía Local, analizaron a situación do municipio en materia de seguridade cidadá e conflitividade, unha situación que mellora este ano ao constatarse un descenso do número de delitos. Cifras mostran unha tendencia descendente en todas as tipoloxías de delitos en comparación co 2021. Descenden todo tipo de infraccións, as penais descenden un 23%, os delitos graves un 18% e os leves tamén descenden un 27% no que vai de ano. Mención aparte merece a ciberdelincuencia, cun incremento das estafas telemáticas a nivel global. É unha delincuencia que está en alza, como saben, é un fenómeno global, pero que ten moita incidencia nas nosas vidas, por eso, dende as forzas de seguridade, estamos a apelar á prevención da cidadanía e a extremar todas as medidas de seguridade no uso dos dispositivos, cando facilitamos os nosos datos, sobre todo, que manteñamos unha actitude de alerta cando recibimos mensaxes ou correos electrónicos sospeitosos que podan levar a que estemos ante unha estafa telemática. A mesa abordou tamén nun apartado específico a situación en materia de violencia de xénero. Neste sentido, a subdelegada dou conta dos avances realizados para a constitución da Mesa Local de Coordinación Institucional en materia de violencia de xénero ou da próxima incorporación da Policía Local da Pobra ao sistema Bioxen. E tamén trataremos varios aspectos da violencia de xénero. Creo que a subdelegada aí ten especial interese e é importante, sobre todo, nos momentos que estamos a vivir, non? Vemos noticias que son moi negativas en ese sentido e que hai que seguir sensibilizando a xente, a ciudadanía frente a este problema, esta lacra social. O encontro serviu tamén para deseñar os diferentes dispositivos especiais que se porán en marcha no municipio durante as festas do verán, especialmente no Nazareno.